Bueno, comenzamos co pleno ordinario do día 26 de xuño de 2024. Empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é do 29 de maio. Algo cuestión para acta? Nada. Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Ben, pasamos ao segundo punto, que é contestacións ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Quedaba pendiente unha do pleno anterior, que era en relación ao tema dos locais. Vou aquí a ir entonces repasando. Imagino que foi que a pregunta iba a referir sobre todo a espazos cerrados ou a oficinas, etc. Non? Mais ou menos, sí. Vale. Quer dizer, non a espacios comunitarios de uso común, quer dizer, vale, por eso. Pues, vamos a ver, xa temos aquí un informe, uns datos dos que me foron pasando por aquí, salvo error ou omisión por unha parte, que se é así, calquera de vos que me corrija. Vale, entón aquí na parroquia de Vedra, bueno, nada, porque prácticamente no centro social xa nada. Dime. Non é unha cuestión de fiscalización da toda obra, simplemente porque nos solicitaron... Sí, pero digo, pero así vamos repasar un pouco para ver máis ou menos, por si acaso entre todos, que somos de todas as parroquias, hai algo que se nos escapa en algún sitio, vale. Nada, aquí en Vedra nada, porque, bueno, está o centro social, que non ten locales, ainda que usa, bueno, para eventos, para os ensaios e tal, pero ou a casa onde uso da que aí xa está para as agrupacións políticas, non? Entonces, en San Miguel, na Casa de Cultura de San Miguel, en principio, salvo error por nosa parte, están todos os locales ocupados, non? Pues está aí Raiceiros, a Gaita de San Andón, a Asociación de Vecinos San Miguel, a Asociación Cultural San Campio, a Comisión de Festas de San Miguel e a CUSUBE. En principio, o que nos transmiten desde San Miguel que ali ahora mismo non hai ningún local libre. Bueno, en San Fin sempre digo nada porque na Casa das Artes non ten espacios pechados, a Casa das Artes, vamos a... Santa Cruz. En Santa Cruz, vamos a ver, na Casa de Cultura de Santa Cruz, bueno, o que era a planta baixa aí está a Escola de Música, a Banda de Música e a Coral Polifónica. E despois, no que é na planta de arriba, que é onde están os locales, está, vamos a ver, o CEO Ortigueira está, bueno, é o que dinamiza ahora a biblioteca, está o local cedido á Asociación de Veciños, Santa Cruz, a Comisión de Festas, a AMPA CEO Ortigueira, a AMPA do Cole de Alí, a Asociación Cultural Ullán, a Asociación de Moteiros, ao Club de Fútbol, a Unión Deportiva Valdoulla, e aquí sí que temos que ver que probablemente a mellor sí que pode quedar un local, porque hai un local que estaba usando ese momento a Asociación Agronovo, que ten a máis ainda a placa ali, pero claro, a Asociación Agronovo xa leva xa varios anos sin actividades, e entón temos que ponerse en contacto con eles para, efectivamente, se non está utilizando, pues poder liberar ese local, vale? Entón, aí, a mellor hai a posibilidad de poder ter un local. Bueno, no antigo centro de sanidade, que era da Escola de Música, na parroquia de Vilanova, aí sería Casos Peos, pero agora é aula medioambiental, non? Na parroquia de Trove, no local multiuso non ten locales, sí que está, que hai Juan, a casa de fábrica que é da igrexa, pero temos un convenio para poder usar nós, non sei se ali hai locales. Sí, hai algún, bueno, hai... Pero ahora mismo está utilizado, porque ese que é o único que me quedou. Solo hai un local. Ese é o único fou que me queda por comprobar, porque ese non fun capaz de ver. Ali tengo que ir a verlo ali.
No, ese non é noso, ese é a asociación de veciños. Si, ese é o veciño, no, ese é da parroquia, esa parroquia. Sí, sí. Pero ese non é noso. E aí sí que ese autolocal que tamén temos que ver, ese está pendiente tamén de comprobar si se está utilizando ou non se está utilizando, vale? Entón xa, digamos que hai dous que temos que comprobar, que é unha Casa Cultural Santa Cruz, e ademais, a idea, Diana, a idea é comprobalo xa, si, nestas semanas, Despois, en Sanxá, na Casa Cruza, na verdade non ten locales, non ten oficinas, en casa algún grupo de música tradicional dali que eu solo utilizar dous, e incluso paventos joder, o noso veciño non sabe agora o actor Cándido Pazo tamén o ten solicitado para ensayar algunha obra ali, tal. Na parroquia de Illobre tampouco hai locales cerrados, que decir, non hai que utilizar tamén para ensaios Silandeira, me parece. E asociación de veciños tal. En Ponteulla tampouco hai espacios cerrados, que se poden utilizar. Na parroquia de San Mamede, en principio, tampouco hai espacios cerrados, ahora mismo. Na parroquia de San Pedro de Sandón tampouco hai espacios cerrados que se poden utilizar, e na parroquia de Merín tampouco, porque o local que hai en Merín ten eses dos locales que son de reunións, etc. Entón, en resumidas contas, temos un local en la Casa Cultural de Santa Cruz que ao mellor si se pode liberar, e que nos comprobar o tema da lida parroquia de Trove, o que é na antigua casa de fábrica. Vale. E aí, oiches, incluso, falando xa directamente con Diana, que comprobe nestos días esa... Vale. O que se ponga en contacto con Diana xa directamente, vale. Porque a mellor sí que é certo que pode haber un local, vale. Bien. Despois, a primeira era un comentario que facías en relación á limpieza dos viarios. A segunda era que se revisase a tala do que se fixo ali no viñedo de Illobre. Ben, ahora vamos a ver. En relación a iso, consultado co axente medioambiental adscrito á zona, dinos que a plantación que se retirou era de eucalipto, unha plantación nova duns 4 ou 5 anos, e que consta con autorización oportuna, tanto para a corta como para o cambio de cultivo. Sí, sí, consultamos a zona, sí. Non consta a corta de carballos, e o que non se autorizou foi a corta de castiñeiros no fondo da parcela que seguen ali, porque os castiñeiros seguen ali. Pero encima da casa. Pon aquí, que a mellor isto que te faz referencia. Si é certo que consta un anuncio de oficio feito pola Consellería pola corta de varios exemplares de roble americano. Non carballo, roble americano. Bueno, o carballo en rol, pero bueno, neste caso non é o carballo típico de aquí. Según nos di o axente, unha especie de crecemento rápido asimilada para estes efectos aos piñeiros. E esa denuncia é porque non costaba permiso para a corta deses robles americanos, que é o que nos di, e é unha denuncia que de oficio presentaron eles porque non había permiso de corta, pero repito, non é o carballo tradicional. A eles non hai constancia ali de que se cortasen carballos na parcela. O carballo típicamente galego. Eso que nos di o axente medioambiental. Porque no propio estudio de impacto ambiental, bueno, simplificado que reviseen, ali aparece delimitado como carballera. Pois, isto é o que nos di o axente medioambiental, tal cual. Ali aparece como carballera e... No, é a mesma, é a que está máis ou menos encima da unha casa que está ali abandonada pola parte de arriba, se te has de contar.
Mas non é dos viñedos, Iso non é dos viñedos, iso é particular dali da zona, que cortaban ali. non sei, nós preguntámoslle por o tema dos viñedos, ali. A corta realizouse pola mesma xente que fixo o resto da poda. Pode ser, pero non é dos viñedos. Da igual. O caso non é ese, digo, o caso é que hai que revisar. Porque, de feito, eso aparece, se non é dos viñedos, é curioso que apareza no informe de impacto ambiental, porque non aparece a miña casa tampouco nese informe. Non, quero dicir que a miña casa non aparece, ali aparece como unha zona que non se pode cortar. A ver. No propio informe de impacto ambiental. Entón, se aparece como unha zona que non se pode cortar e aparece cortada, pois se incumple o informe de impacto ambiental. Que solicito que se revise eso e que, en caso de que sea necesario, que se denuncie. Eu estou contestando o que nos dixo o axente forestal adscrito á zona, que foi a zona. Estou contestando exactamente o que nos dixo el. O sea, se hai outras zonas que non son dos viñedos, pois non sei se o informe ambiental pode abrangar máis zona que o que propiamente non sei, non o sei, pero eu estou contestando o que nos transmiteu o axente medioambiental adscrito á zona, tal cual. Non estou inventando nada. De todas formas, o que solicitaba era que revisarades ese informe, que mirarades esa zona, que comprobarades se foi ou non talada e que puxerades a denuncia adecuada correspondiente, non que vayades a consultar con alguén. É dicir, que revisedes o informe de impacto ambiental, que revisedes se foi cortado e, en caso de que fora cortado, a miña solicitude é que poñades vos a denuncia. Podedes consultar quen queirades, pero non é a solicitude que vos fixen. Vale, pero vamos a ver. Que vos fixen, colledes, trabalades, abrides o proxecto, mirades, e se aquilo realmente ali non está, pois denunciadeo, que por eso bueno, temos as competencias. xa seguiré contestando no seguinte pleno, pero, desde logo, o que fai... Vale, joder, estou contestando o que me dio a xente medioambiental, que seguramente sabe máis que ti e que eu desto, seguramente. Se a solicitude vos decideme que non queredes denunciar, xa está, a solicitude non era para que te consultes alguén, a solicitude revisa ese informe de impacto ambiental e, en caso de que non estes a masa forestal, denuncia. Listo, contestes no seguinte pleno, venga. Mira, tamén reitero esa pregunta sobre a aparelladora. Di que está de acordo en que é competente e traballadora, pero reitero a súa pregunta se é un feito habitual que fa informes sen visitar a zona afectada. Mira, te reitero esa pregunta e eu reiteroche a miña contestación dada no pleno anterior. En calquer caso, se considero que é unha magnífica profesional, esa consideración incluye o feito de que, como profesional, sabe perfectamente cando é preciso e cando non visitar a hora de redactar un informe. O cal, repito, na miña consideración de magnífica profesional vai implícita a resposta. En relación ás preguntas de Yolanda, preguntabas os datos da gardería, non? As plazas. Entonces, vamos a ver, as plazas autorizadas, vou cheles a todo porque así, as plazas autorizadas por expensión con reagrupamento son 56 plazas, non? Na aula de 0 a 1 temos 8 plazas e as plazas ocupadas son 6. Por tanto, temos 2 vacantes aí, unha praza xeral e unha praza reservada de emerxencia. Na aula de 1 a 2, as plazas autorizadas son 13 e están completas. Na de 2 a 3 son 20 e están completas. E na mixta de 1 a 3, que é importante, hai 15 plazas e hai ocupadas 10. Por tanto, quedan 5 plazas, 3 plazas xerais e 2 plazas de reserva de emerxencia. Outros datos que poden ser interesantes, no período ordinario de solicitudes, que é hasta o 31 de marzo deste ano, as plazas concedidas foron 48, entre renovación e novo ingreso. Vale? Plazas aceptadas 45 e plazas que se rexeitaron 3. Desos cuales son os motivos do rexeitamento. Estou dando só datos.
Prazas concedidas fora de prazo de menores nados despois do 31 de marzo de 2024, porque hai xa rapaces que naceron despois desa tal, foron 4 plazas, vale? Entón, a día de hoxe, plazas vacantes, temos 7. En todo caso, que hai que ter en conta a limitación tamén e reservas de emerxencia establecidas pola inspección. Por un lado, diríache, ojalá teñamos o problema de que nacen moitos nenos e, por tanto, que non hubiera plaza para todos, porque eso sería bo para a comarca, para Vedra, pero seguiremos vendo. O importante é que, por lo menos a día de hoxe, todo o mundo que precisou de plaza de Vedra, pois todo a capacidade de entrar. Despois, se temos un problema, se nos pasa un ano pasado, que ao final tampouco foron tantos meses que non puderon acceder á plaza, pois xa miraríamos. De acordo, son datos objetivos. Bien. Begoña, a primeira xa era en relación ao paro infantil Sanxán, xa estaba contestada no outro día. Despois a segunda, en relación ao tema da mini residencia, bueno, da residencia e o centro de día, en principio, eu xa falei con o vídeo, entón imos a convocar a comisión de seguimento para este mesmo mes de xullo. E ali, bueno, xa é o foro onde creo que todos os dos concellos, todos os grupos políticos dos concellos e os concellales e os alcaldes, bueno, pois é onde xa vamos a discutir todas esas cuestións xa que se quedan plantear, non? Entón, ningún problema para xa no mes de xullo ter xa esta asuntanza entre os dous concellos, vale? Entón, xa permítideme que, o resto de consideracións pois as fagamos aí, porque parece lógico diante de todo o mundo e con todos os vale. Por demais, podo dicir, incluso viñeron aquí os membros da oposición de Buisón a preguntarme por este tema e xa dixen, mira, falei con o vídeo para convocar para Julia, vale, perfecto, e nada, quedamos emplazados a ver se nos ponemos de acordo na data e convocarlos, vale? Despois, en relación ao que me preguntabas da Escola Infantil Municipal de Vedra e o tema de Boqueixón, etc., bueno, sabes perfectamente que eu son da opinión de que cantos máis servicios compartamos os dos concellos irmãos como somos Vedra e Boqueixón, creo que é bo para toda a veciñanza e neso vou seguirei traballando, vale? Para que, a ver bueno, como podemos facer para que entendamos que son servicios que debían abrangar por lo menos aos dos concellos, de acordo? E a cuarta, preguntabas polo tema do SAF, en principio, agora xa a licitación o tema da guardería, xa está en marcha, entón, agora xa estamos ca redacción dos pregos do SAF. Por tanto, bueno, a idea que agora xa no verán, a mesa xa falei con Ana, que os teñamos preparados e tan pronto podamos sacar a licitación. De acordo. E despois, Suso, do SOE, en dúas preguntas. Bueno, na obra de Fontao xa te expliquei os motivos, outro día incluso na Diputación, en principio, xa teñen todo ali e con toda a probabilidade no pleno, non lles pudo entrar por pleno esta semana, pero no pleno de julio, que en principio, que creo que é a mediados, que en principio non habría ningún problema para que ali se aprobe un modificado e, por tanto, a partir de aí xa podamos terminar a obra de Fontao, vale? Mentres tanto é unha cuestión legal, se mentre non aprobe un modificado hai que suspender a obra. E, en relación a outra pregunta que facías, en relación ao que se fixo no Concello de Ríos, bueno, pois, no Concello de Ríos, ali, o que se celebraba o 19 de maio de 2024 é o 17º Festival da Tesos do Rural, non? Que é un festival que xa moitos anos celebrando ali no Concello de Ríos, que organiza a Asociación Cultural da Castaña e que xa noutros anos eles viñeron aquí a facer, creo que agora co Pasabodegas, un hermanamento, e este ano eles querían hermanar o que é a castaña de Riosca, Camelia de Vedra. Entonces, invitarnos a participar
e a facerse acto de hermanamento pois, nese Festival da Tes do Rural. De feito, nos deron un obsequio de Sargadelos, onde ven a plaquiña, que está aquí no expositor aquí do medio, e además nos sentimos moi orgullosos porque era un acto onde participaron nesa edición e compartimos ali a sombra dun castiñeiro pois con Paula Carballeira, Premio Nacional de Narrativa, Yolanda Castaño, Premio Nacional de Poesía, Jaiónica Borda, a Concha de Ouro do ano pasado do Festival de San Sebastián, Begoña Vázquez, a mellor chef galega, Carla Rivas, a nominada Mestre Mateo 2024, e Silvia Cerneira, da banda de Balbina, que a verdade é que foi un acto moi internacional, moi bonito, e que nos acercamos pois os concelleiros a Manolo, que o Enrique e eu, e veo tamén Marga non en virtude de conceller, porque xa non é, senón porque a vicepresidenta da Asociación da Camelia non podía ir ese día. Entón, pois, Marga, como das referentes da Camelia aquí no Concello de Vedra, oye, vente, porque é preciso que veña alguén relacionado a Camelia tamén alá. O que nos costou? Pois mira, o que lle costou foi un domingo libre a toda esta xente, porque ao final, é un domingo que te pasa, tens que marchar moi cedo, porque Dios está onde está, e chegas moi tarde. E un domingo que poden ter libre, pois viñeron ali a cumplir, como sempre cumplimos o Concello de Vedra. E a nivel económico, pois mira, solo o que é o kilometraxe e a autopista do meu coche. Ese é o único coste que tuvo para o Concello de Vedra. De acordo. E agora pasamos ao último punto, que rogos e preguntas. Nada, á espera entón da contestación sobre esa liña, a ver se chegamos sobre a mesa de seguimento da mini residencia e do centro de día, é simplemente un recordatorio de que a mesa está composta polos alcaldes, non por delegados dos alcaldes. Entón, gustaríanos que estivera o vídeo, recórdelo. De feito, queremos que estea o vídeo, porque senón, eso non é a mesa de seguimento. E nada, sobre que a sorprendente competencia dun aparellador municipal permita facer informes a distancia é algo único do Concello de Vedra, de verdad, créame, así estamos, No. Vale, pregunto, cando se vai rematar a obra da antiga escola de San Mamede, porque leva, non sei, 2 legislaturas con esa obra a medio rematar. Despois tamén solicito que no mes de xuño de todos os anos, dentro do boletín, que se fa algunha referencia ao Día Internacional do Orgullo LGTBI, ademais de tentar facer algunha actividade de concienciación ao respecto. O ano pasado, como estábamos en pleno proceso electoral, directamente xa que non se fixo referencia ninguna, tampouco nas redes sociais, esperamos que este ano, polo menos nas redes se faga, e que para os vindeiros se empecen a facer algunha actividade, polo menos que se faga algunha referencia no boletín. Tamén, outra pregunta é, no período de verán vai haber cursos e aulas no centro CEMIT, tanto para adultos como menores, e de ser así, cales serían? Despois tamén, hai algún plan establecido no caso de que queden nenos fora da escola infantil? Outra pregunta sería, como están as execucións dos POS 2021, 2022 e 2023, e se me podedes indicar un pouco o porcentaxe de execución dos mesmos. E despois, tamén un pouco... Sí, dos que... deses tres, sí, porque xa estaban desde o ano pasado e creo que non están todos executados. E despois preguntar como vai o das limpas de cunetas do Concello, porque a verdade que parece que este ano está bastante máis atrasado que outros anos, entonces quería un pouco saber como está o tema. Nos queríamos facer un rogo.
que se estudie a posibilidade de solicitar a subvención que convoca habitualmente no mes de xullo a Consellería de Política Social e Xuventude no marco da Rede Galega para implantar unha unidade de atención temperá en Vedra. Sabemos que é difícil, sabemos que non chegamos aos 10.000 habitantes, pero que, igual que temos colaboración con outros concellos limítrofes, pois, igual chegando a un acordo sería importante para as familias que teñen nenos con problemas de desenvolvemento, porque neste momento o único punto de atención que hai a nivel de seguridade social é no clínico, e para as familias, están atendendo todos os concellos que non teñen unidade no seu propio concello e hai unha lista de espera moi grande. Entonces, simplemente que se estudie. Igual non pode ser viable, pero se pode ser viable, pois igual é unha pena estar perdendo de ter un servicio que, polo que lín na convocatoria, hai que ter un mínimo de 10.000 habitantes para poderlo pedir individualmente. Entonces, Berga neste momento non o cumple, pero igual sí que nos podemos asociar con alguén para que os nosos nenos teñan esa posibilidade no noso concello. Bueno, oye, pois nada máis, moitas gracias e boas noites a todos.